Non todos os días aparece un emu no medio do rural ourensán, pero en Meriz, no concello de Coles, esta ave australiana converteuse xa nun veciño máis. Leva máis dun mes instalada nesta finca, se que ninguén reclame a súa propiedade. A primeira vez que o vin vindo no medio da carretera. Eu viña de regreso que a miña parexa para a casa, e mesmo está chegando aquí, vimos unha cousa grande na carretera, entrou para a finca, daqui colleu posesión da finca. Entre os veciños corre a idea de que podería pertencer a unha muller da zona que ten varios animais. Aquí non ve a nadie, dai veces que dá pena verlo o pobriño aí, porque non ten nada onde resguardarse. Hai agua, o frío, e vese que parece manso, que non parece bravo, pero bueno, acercarte a il, escapa. O emu aliméntase principalmente de sementes, servas e froita, aínda que tamén pode comer insectos. Mentres non aparece unha solución definitiva, outro residente da zona lévalle penso e auga. A finca está aberta e os veciños temen que o emu corra perigo ou cause algún accidente. O Concello de Coles busca un centro de recuperación ou rescate para o emu, pero de momento ninguén se interesou polo animal.